Aínda que hai algúns anos, o reloj constituía unha especie bastante rendible a nivel comercial. Actualmente a súa venda está prohibida debido ao alto índice de metais pesados que presenta este bivalvo. O feito de non extraelo provocou unha invasión do recurso en zonas nas que antes proliferaban outras especies, polo que a Confraría da Guiño vende sumarse a un plan autonómico desenvolvido por SEAGA para retirar o reloj das súas concesións. Un plan que é promovido por a Consellería, máis ben por a Consellería, pero que nos levamos a anos co tema do reloxo a nivel de Ría de Arousa, pois todos moi implicados co tema de poder extraelo, porque é un recurso que está ocupando a playa, que non se pode quitar, polo que todos sabemos, polo que é o nivel de plomo, non, que saleu fai uns anos, bueno, é un problema gordo porque estaba pois collendo moita zona de traballo da meixa, de outros produtos que collemos na playa, non? Trátase dun plan a 2 anos no que cada kilo extraído págase a 0,85 euros. Aínda que non é comparable o valor que adoitaba cadar antigamente no mercado, supón uns ingresos adicionais, o tempo que axuda a manter a produtividade da ameixa, unha das especies con maior valor na lonxa da Guiño. Intentaremos de que a xente vaya, de feito, estamos tratando de que a xente vaya por varios medios. Un, porque vai alternativamente a outros oficios, pero vaya a este tamén, ou sea, quitar un pouquiño das outras alternancias, e outra que lle estamos dando 3 kilos de babosa a maiores para así poder compensar, porque o reloxo vai a ter 85 o que é o pagalo, porque vai ser para destruir, e entonces non é moito o precio que se dá, pero bueno, nós vamos un pouco pensando no futuro e sabendo que os cartos non é o máis importante, senón ter o produto, ter a zona pois máis limpa de reloj e poder así pois ter unha maior produción que non digamos que sea a culpa do reloxe, pero que toda axuda a que nos axudemos, claro, a que a cousa vai a mellor e que haya máis produción na mesa. Todo o reloj extraído acumúlase nun contedor instalado na lonxa para a súa posterior destrucción.